No ano 1973, entre Betanzos, Noia e Madrid, gravouse un filme que se chamou A campana do inferno. Cando estaba a rodar, Claudio Guerrín subiuse a un campanario de papel cartón con tan mala sorte que ao dar un chimpo caeu del. Morreu. Na baldosa contra a que se espetou fixeron unha cruz para lembrar tal morte. Hai unha lenda urbana que di que a igrexa de Noia só ten unha torre porque en Santiago se celaron e dixeron que estaría maldita se tería dúas torres porque iso só podía pasar coa Catedral de Santiago. Sexa como fose e a espera de unha lenda urbana máis épica, pareceme unha das historias de Galiza máis arrepiantes despois de USC Notas. Bueno, que son un puto viejo, que ao mellor xa non existe USC Notas. Ai, mi má, metiches mo medo no corpo.